Tamén reaccionou a sentenza o expresidente da Deputación de Pontevedra, Rafael Louzán. No seu caso, a Audiencia Provincial absolveu do delito de fraude, pero mantén a condena por prevaricación, que supón unha inhabilitación de 7 anos para emprego ou cargo público. Nun comunicado, Louzán recorda que a sentenza non é firme e anuncia que presentará recurso de casación para explicar seguir defendendo a súa inocencia. Asegura que non adoptou ningunha decisión ilegal, arbitraria ou inxusta e apunta que de existir non superaría a ilegalidade formal de carácter administrativo, porque o seu papel foi votar nun órgano colexiado como a Xunta de Goberno da Deputación. O feito de que a Audiencia Provincial anule o delito de fraude e absolva totalmente a 4 das 8 persoas condenadas demostra, segundo segue o comunicado, a inconsistencia da sentenza do xulgado do penal número 3 de Pontevedra e a súa debilidade xurídica. Louzán felicita tamén a todos os absoltos, especialmente a exalcaldesa de Moraña. Finalmente, no escrito reivindica a presunción de inocencia e anuncia que mentre se mantén aberta a vía xudicial, continuará como presidente da Real Federación Galega de Fútbol con normalidade.